Bo día, agora os alumnos de segundo de o CPI o Cruce van a dar o parte do tempo de Galicia e España. Na Coruña o día estará solleiro na maior parte do tempo, aínda que podería haber algúns chuvascos illados. As temperaturas serán frescas, cunha máxima de 11 grados e unha mínima de 7 grados. Pola tarde o vento soprará con forza, así que é mellor levar un paraugas por se acaso. Hoxe na provincia de Lugo o día estará maiormente anubrado. É probable que chova un pouco, especialmente pola tarde. A temperatura máxima será de 14 graus e a mínima de 4 grados. O vento será suave entre 13 e 29 km por hora. Non esquezades de levar unha chaqueta e un paraguas se ides a ir xogar, para estar preparados para o clima de hoxe. Hoxe na provincia de Ourense o ceo estará cuberto e hai probabilidade de choiva feble, especialmente pola tarde. As temperaturas oscilarán entre unha máxima de 16 grados e unha mínima de 4 grados. O vento será suave con velocidades entre 12 e 30 km por hora. Non esquezades saír abrigados para estar preparados para o clima de hoxe. Na provincia de Pontevedra o ceo estará maiormente despexado, con unha temperatura máxima de 13 grados e unha mínima de 4. O vento será lixeiro con velocidade entre 16 e 46 km por hora. Non esquezades de levar roupa axeitada. No norte de España e na zona do Cantábrico haberá nubes e posibles lluvias. As temperaturas serán máximas entre 9 grados e 15 grados e mínimas de 2 grados a 7 grados. O vento será suave en xeral, pero na zona da costa o vento pode soprar con máis forza. Nas montañas dos Pirineos nevará nas zonas máis altas, a 1500 metros de altura. As temperaturas serán frías, que poderán chegar aos menos 2 grados. Non te esquezas de levar abrigo ben quente, gorro, luvas e botas, se ides xogar na neve. No centro de España, na zona de las mesetas, vai estar sollado, pero pola tarde estará nublado. No sistema central as temperaturas estarán frescas, con algúns lugares con ventos máis fortes e fríos. As máximas serán de entre 10 e 15 grados e as mínimas poden chegar aos 2 grados. Na zona do Mediterráneo o día estará solleiro, pero pola tarde van a aparecer unhas poucas nubes. Na costa do día será maiormente despexado, ideal para gozar ao aire libre, pero no mar Mediterráneo pode haber algo de brisa. No oeste de España o día estará maiormente despexado, con algúns intervalos de nubes a mediodía. As temperaturas serán agradables, con máxima entre 16 e 20 graus, e mínima ao redor dos
5 e 8 graus. Non esquezades abrigaros pola mañá e levar unha chaqueta lixeira se de saír a xogar, porque pola tarde pode refrescar un pouco. O vento será suave, pero polas zonas máis abertas poderá sentirse algo máis forte. Na zona estreita de Gibraltar o día estará maiormente solleiro, con algúns intervalos de nubes. A temperatura será agradable, con máximas que alcanzarán os 18 grados centígrados e mínimas ao arredor dos 10 grados centígrados. O vento pode soprar con algo de forza debido á súa localización entre o Océano Atlántico e o Mar Mediterráneo. Sur de España e Andalucía as temperaturas van chegar aos 20 grados. Aproveite para sair e disfrutar do aire libre.